A Concellería de Turismo da Pobra volve a apostar polas viaxes en veleiro. O éxito da iniciativa levada a cabo en anos anteriores foi unha das principais razóns que fixo repetir a experiencia. Son xa 7 anos que levamos levando a cabo esta actividade e é unha actividade que ten moito éxito, que funciona ano tras ano, xa que visitan a ría e fan estas, navegan, non, pola ría sobre 400 persoas cada verano, entre os meses de xullo e agosto. Salimos hasta a mitad da ría, navegamos polo medio das bateas, ca posibilidade de ver golfiños, delfíns, arroases tamén, explicar un poquinho a importancia, a relevancia que ten a ría e que tuvo ao largo da historia nas rías baixas, na poboación e na economía galega, sobre todo, non? E despois tamén a posibilidade de navegar parte do traxecto ou casi todo o traxecto, depende en función do vento, pois de navegar a vela, que pode ser unha bonita experiencia para a xente que nunca fixo ese tipo de navegación. As saídas realizaránse nas fins de semana, comezando o día 16 de xullo, cunha duración do traxecto de aproximadamente hora e media. Para poder realizar estas viaxes será necesario reservar con antelación na propia oficina de turismo, xa que a capacidade do veleiro é de 10 persoas. Para reservar, debese de poñer en contacto co Departamento de Turismo da Pobra do Camiñal, na oficina de turismo que está situada na Casa Mariñeira no Parque do Castelo, ou enviarnos un correo electrónico a turismo@pobra.gal ou chamarnos por teléfono aos teléfonos de contacto de turismo, que van sendo o 671 090 262 ou o 687 482 835. Os prezos serán de 15 euros por persoa para adultos e 10 para os nenos de ata 12 anos, con descontos tamén para familias.